Imos facer unha resposta múltiple empregando H5P. A pregunta sería este estilo. Un enunciado e varias opcións onde máis de unha é a correcta. Engadimos a actividade ou recurso, seleccionamos H5P e na letra M temos opción múltiple, multiple choice. Empregámola e ampliamos como sempre. O título sería, pois, resposta múltiple. Este é o texto que aparece na aula virtual. E a cuestión sería, pois, elixe as respostas correctas. Aquí agora temos que ir poñendo as diferentes opcións e dicir se son correctas ou non. En función da pregunta que teñamos feito, pois poñemos a resposta. Esta podría ser incorrecta. Engadiríamos máis opcións. E ao final, bueno, podemos engadir todas as opcións que nos quedamos dentro para unha sola pregunta. Pode ser unha frase, pode ser unha única palabra. Todo vai en función un pouco da pregunta que teñemos deseñada. Para finalizar, configuramos a linguaxe español. Procedemos a salvar. E cando teñamos elixida a pregunta e as súas respostas múltiples correctas, guardamos e presentamos. E o resultado final será algo así.